prazas en todos os centros de 0 a 3 anos da nosa comunidade. Por tanto, un curso máis, novidade que todas estas escolas infantís privadas en iniciativa social, as que afecta este acordo xenitor é unha familia, se son unha familia monoparental. Por tanto, estes criterios que están os 6 anos de idade permite identificar, e por tanto identificado, tratar posibles 45. Pasamos de cubrir 15 concellos, que son os que se cubrían 12 novas unidades de atención temperá en Galicia. Insisto, consolidar os 45 euros destinados a colaborar para os concellos para que construan ou reformen a creación de 4 novos centros de día, un novo centro social e un centro integral de atención con recursos que poden atender as persoas que pasan por aí, por tanto, teñen que ser atendidos. Despois de asinar un convenio coa Fundación Catedral para atender os cursos e a circulación e a proposta da Consellería de Política Social, seguimos cunha medida pioneira e prácticamente única a día de hoxe entre todas as comunidades autónomas para garantir a gratuidade da atención educativa das escolas infantís de 0 a 3 anos. Por lo tanto, correspondía para o curso 2024-2025 tomar o acordo que siga garantindo esta gratuidade, e o fixemos hoxe no Consello de Asunta de Galicia, e poñemos a disposición das familias galegas preto de 32.000 prazas en todos os centros de 0 a 3 anos da nosa comunidade. Por tanto, un curso máis, todos os rapaces e rapazas que acuden a estas escolas terán cubertas en custo algún para as súas familias a atención educativa en todas as escolas infantís de Galicia, sesa cal sesa a renda da familia e sesa cal sesa as características da escola. Hoxe aprobamos unha nova orden coa que se consolida esta gratuidade para todas as escolas infantís privadas e de iniciativa social para o 100% do alumnado. O orzamento son 45,7 millóns de euros. Hai unha novidade, que todas estas escolas infantís privadas e de iniciativa social, as que afecta este acordo, porque as de titularidade pública é un acordo independente deste, van a aplicar os mesmos criterios de preferencia no acceso ás escolas que se están aplicando nas escolas públicas da Xunta. É dicir, terán preferencia no curso que ven para acceder ás familias que xa teñan irmáns no centro e as familias nas que traballan os dous proxenitores ou se traballa un proxenitor e unha familia, se son unha familia monoparental. Por tanto, estes criterios que xa se aplicaban nas escolas de titularidade da Xunta tamén se aplicarán a partir de agora nas infantís privadas e de iniciativa social.